a figueira máis bonita, a figueira máis robusta e a figueira cos mellores figos de toda a aldea. É a figueira de Pelos Tortos. Pelos Tortos vixiaba a súa figueira pola mañá, vixiaba pola tarde e vixiaba pola noite, escondido no seu horto, detrás do valado, cunha lanterna, un anteollo e unha escopeta que disparaba cartuchos de sal ao cu dos nenos que pasaban polo camiño. Pola mañá, tres rapaces ían á escola. Mirad a figueira de Pelos Tortos. Non te pongas de espaldas. Que pasa, Diego? Teño fame. Tamén. Vamos a querer uns figos. Pelos Tortos, nos das un figo da teva figueira, que vamos ao cole. Antes me levan as amas. Antes me levan as amas en Pero mirándonos. Antes me levan as amas en pé. Figo a miña figueira. No. Mais tarde, os nenos volvían da escola. Que bien lo pasamos na escola. Vamos a pedirle un figo a Pelos Tortos, que tengo fame. Pelos Tortos, me das un figo da túa figueira? Apunto co lapito. Antes me leven as almas en pena. Que dar un figo á miña figueira. Sigan aí. Estamos frescos. Venga. Ven. Pola noite, antes de cear, os nenos saíron a dar unha volta. Estoy contento. Teño fame, vos. Tamén. Vamos a pedirle un figo. Pelos Tortos, nos das un figo da túa figueira, que aún no hemos cenado. Dice. Antes me leven as amas en pena. Que daban un figo á miña figueira. Fora! Así está. Eh! Inmóvil, ya está. Un día, de tanto vixiar co seu anteollo pola mañá, pola tarde, pola noite, Pelos Tortos quedou dormido. No camiño apareceron tres rapaces. Mirade, Pelos Tortos está dormido. Subeu a primeira nena e só unha rama. Subiu unha segunda nena e, cando quería colgarse para coller un figo, só outra rama. Por último, subeu o neno máis gordo. E cando estaba a punto de coller o figo, caeu facendo tal barullo que Pelos Tortos despertou. Cansa nada que dar un figo na figueira! Al menos. Pum, pum, pam, ay, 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 pam, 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 pam. escura, sen lúa, cando pelos tortos vixiaba dende o seu valado coa súa lanterna, o seu anteollo e a súa escopeta, tres fantasmas avanzaban polo camiño, cantando, abaneando a súa saba blanca, arrastrando unha cadea e cantando cunha voz que metía medo. Cando estabamos vivos, viñamos por ti. Agora estamos mortos e nos pelos tortos. Somos as almas en pena que nunca comimos un figo da túa figueira. Que te soltar meu valado. Somos as almas en pena que nunca comimos un figo da túa figueira. Ti que? Cando estábamos vivos, viñamos por ti. Agora que estamos mortos, vimos por pelos tortos. Eu que lo tiro. Ah, que Pelos tortos saíu correndo e desapareceu polo carreiro. Entón as tres fantasmas quitaron as sabas, deixaron as cadeas e, mortos de risa, comeron os figos da figueira. Como está?